tu ven tocando me faras, a tarde far relucir, ve la noche canticaras, de otra vez volumir. É presidente do Colexio Profesional de Enseñaría Informática de Galicia. Fernando Suárez capitanea esta entidade dende a súa creación hai 10 anos, un tempo do que se sente moi orgulloso. En canto ao uso da lingua, curiosamente, Fernando, coméntanos que é un idioma moi utilizado no ámbito das novas tecnoloxías, algo moi positivo para o galego. O galego é o idioma co que falei cos meus avós cando era cativo e, polo tanto, é un idioma que lle teño moitísimo cariño, un idioma que me encanta e que procuro usar sempre que podo, tanto no ámbito laboral, no ámbito profesional e tamén, aínda que cada vez menos, na casa cos meus nenos. O galego na miña profesión cada vez me achega máis cousas. Creo que na informática e nas TIC en xeral, o galego cada vez ten máis presenza, cada vez está a crecer máis, é unha dos idiomas máis falados ou máis utilizados, sobre todo nas redes sociais, e, polo tanto, me achega cercanía, me abre ao mundo tamén, e me permite expresarme, bueno, nun idioma que para min é nativo, que falei dende cativo, nun ámbito tan disruptivo como é internet e as redes sociais. Desexo para o galego é que continue a crecer e que cobre a forza necesaria para ser un idioma de referencia tamén no ámbito tecnolóxico e que cada vez teña máis difusión, máis penetración e sexe usados por todos nesta nova contorna que abre a informática para todo o mundo, que nos permite que Galicia sexa tamén o centro do mundo e que sexa tamén un centro cultural no uso da nosa lingua.